Neste día de hoxe falamos con Boa Vida Inclusión Activa, falamos con Pepa Vázquez e con Natalia Montenegro, ambas traballadoras sociais, Pepa coordinadora da entidade e Natalia leva as áreas de comunicación e tamén de inclusividade. Entón, a primeira pregunta, case que cae de caixón, de onde nace esta inquietude por montar este proxecto, por montar Boa Vida Rural? Boa Vida nace de... Bueno, non me vou enrollar moito tampouco, pretendo non enrollarme moito, porque na web boavida.org está a información, non? Entón, máis que nada queríamos tamén trasladar con esta oportunidade a parte máis vivencial que non se lee cando un visita unha página web. O proxecto naceu hai 10 anos, se presentou nun congreso de traballo social en Benidorm, e a verdade é que ten o impulso e a forza de Traperos de Maús de Pamplona. Esta é a nosa, para que a xente un pouco se sitúe como nace isto, de que vai, que ideoloxía pode haber detrás, a que responde, non? Responde basicamente á necesidade de acompañar as persoas a ter unha vida digna. E nos movemos con 3 pilares, que son a solidaridade cos que máis sufren, as causas, a loita contra as causas que producen pobreza e o dereito a vivir do traballo. Entón, dende aí, neste 10º aniversario temos así como moi frescos os logros, non? Que para nós os grandes logros son que temos 3 tendas abertas, que demos traballo e formación a un montón de xente e que desde aí facemos unha práctica do traballo social donde levamos a realidade aquela metodoloxía que estudiábamos, acción participativa, que estudiábamos na carreira e nos libros, que logo, cando salíamos á vida do traballo social, non víamos por ningún lado, non? Entón, dende aí, e dende, insisto, con Traperos de Maús, que les chaman a nosa acción, participación, chaman cóbado a cóbado, el codo a codo, pois aí temos esta organización que lle permite, sobre todo, ás persoas en situación de pobreza salir adiante a encontrar un espacio onde a súa dignidade está por encima de outras cousas que se dan, de outros elementos que se dan na loita por sair da pobreza. Despois, quería compartir tamén que as compañeras que nos podan estar vendo e que logo nos podan comentar ou ver un pouco que elas pensan, cales son os retos aos que nos enfrentamos día a día. E para nós hai 2 retos cruciais. Un, non morrer de éxito. Con isto xa se dice todo, non? Cando unha organización que nace con 4.000 euros de presuposto que nos donou a fondo perdido os Traperos de Maús de Pamplona e chega a 200.000 euros de presuposto na actualidade, pois a morrer de éxito é moi fácil. Entón, queremos vacinarnos contra eso. E lle pedimos, para isto, é necesario xustamente que a xente que nos ve, que nos dé feedback, que nos faga críticas constructivas, que este atenta ao que facemos para poder ter outra mirada desde fora, non? Despois xa non atarnos á burocracia das subvencións. Isto para min é fundamental, porque a autonomía que dá ter as tendas ou o proxecto agrícola, lo que logo falaremos, non? É o que pode facer que a organización continúe, nos sobreviva e que cumpla a súa misión, que é de loita contra a pobreza, que desgraciadamente creo que nos vai tocar aínda uns cantos, non me atrevo a dicir séculos, espero que non sean séculos, pero aínda queda traballo por diante. Despois, antes de darlle paso a Natalia, quería tamén falar de 2 cuestións importantes para nós, que son a equidade salarial e a supervisión. Como, por que esta organización ten unha coordinadora que é traballadora social e a diferencia que marca as organizacións sociais cando facemos ese traballo social de dirección e xestión, que a veces parece que non é traballo social, pois sí que é traballo social porque eso marca un estilo de traballo, con un enfoque
que non teñen, e me van a pedirse perdón, nin os economistas, nin os abogados, nin os psicólogos, psicólogas, nin outras profesións. Incluso, bueno, me poño ao lado dos educadores e educadoras sociais, porque temos unha impronta parecida, aínda que a nivel, aínda que diferente, vale? Entón, desde esa impronta incorporamos a supervisión ao noso traballo. E hai intervisión co enfoque de Carmina Puig, que recentemente deu formación no colexio e que nos permite cuidarnos e autocuidarnos. Cando digo supervisión, é un supervisor externo pagado pola organización, que os traballadores teñen acceso a él. E cando digo intervisión é a supervisión entre nós, vale? E cando digo equidade salarial, digo que no mes de xaneiro perdemos unha subvención de atención a inmigrantes e o equipo decidiu, a proposta da dirección, pero decidiu rebaixarse o sueldo e as horas de seguridade social durante un tempo para poder manter atención a inmigrantes. E isto é o que fai que Boavida teña unha impronta diferente ás organizacións máis clásicas do terceiro sector e con un enfoque dentro do traballo social e de visión tamén de equipo e de traballo cooperativo e de economía social, sin que isto teña a etiqueta en inglés que a veces nos costa tanto valorar cando non temos a etiqueta en inglés. Eu quero vos explicar como funcionamos nós dentro da ODDS, dentro da Oficina de Dereitos e Deberes Sociais, do meu traballo, bueno, pois como traballadora social na oficina. Nós temos, bueno, como facemos a acollida da xente que participa, ben derivada por servizos sociais, ben porque nos ve unha web, ben por outra xente que xa está participando con nós, ben polas distintas canles. Facemos unha primeira atención onde explicamos cal é a nosa labor, que poden esperar de nós e que non, que tamén é moi importante, e como podemos acompañarnos ao longo deste proceso. Informamos sempre se pasan a ser, pois, se entran dentro do plan galego de inclusión social, bueno, pois, temos o especial cuidado sempre de intentar explicarles que non só é firmar os papeles, sino o que eso conleva, dentro de que programa van a estar, o que conleva para eles e o que conleva para nós, en o tempo que vai a durar, ou o que temos previsto que vai a durar e como vamos a traballar ao longo dese proceso. Entón, o acompañamento faise o máis personalizado posible, faise a través de entrevistas individuais, ben sexa, pois eso, básico, emprego migrante. Bueno, na estructura na que antes falaba a Pepa sobre os retos e os logros que temos, bueno, pois gustaríame facer, pois, sinalar os retos que nos topamos, bueno, primeiros logros que nos topamos ao longo de todos estes procesos persoais de xeito individual. Unha é, para min, o máis importante é cando consigues aliviar o malestar, ben sexa psicolóxico, emocional, económico, desa xente que chega pois cun malestar concreto e bueno, pois ao longo de todos, bueno, nós, ao longo de todos estes meses que decidimos traballar xuntos, se consigue aliviar e, sobre todo, a consecución dos obxectivos que nos plantexamos conxuntamente e negociamos e que van mudando no proceso, se consiguen. Logo, de forma xeral, os retos máis complicados, se vamos, por exemplo, os itinerarios básicos, o problema de saúde mental que está habendo, a necesidade dun reforzo na sanidade pública neste ámbito. Hai moitísima problemática con isto e estamos costando moito acompañar a xente neste ámbito. E o da vivenda. O tema da vivenda é algo que aquí, bueno, que en Pontevedra fixose algunha medida pequena, pero que sí que se debería abordar dun xeito máis amplo, non só a nivel autonómico. E que o acceso a vivenda non fose tan complicado como é agora mesmo.
En canto a este apartado no rural, que proxectos estades levando a cabo? Nós entramos a traballar na parte rural da man da sustentabilidade. Non é que isto sexa algo oportunista, senón que partindo da sustentabilidade e de todo o traballo no mundo da ecoloxía que dende Traperos de Maús se fai, tamén se fai este traballo de cultivo e comunidade, non? Dentro do espírito de Boa Vida está sempre a sustentabilidade. Entón, nós tiñamos moita relación por historia co CDR Oviso de Xinzo de Limia e en un momento dado eles constituíron unha asociación que se chama Terrexente. Nos pedimoslle entrar nesa asociación no seu momento e nos dixeron que non, que éramos moi urbanos. E bueno, aí quedou a cousa. Pero en ese proceso nos encontramos con dous compañeiros, César e Cris, que son educadores sociais e que decidiron irse a vivir ao rural e que querían facer boa vida no rural. Dixemos, pois pa diante, aquí estamos, o que nos une é o obxectivo dunha vida digna. Tamén no rural, evidentemente. Eles fixeron un proxecto, o primeiro ano estuveron compatibilizando traballos na administración pública e en empresas co traballo de dinamización comunitaria dende un voluntariado e co apoio técnico de Boa Vida. Ao ano seguinte, a xente dos CDRs, os Centros de Desarrollo Rural, que están en Terrexente, os que eu nombro e agradezco porque eles foron os nosos maestros no traballo co medio rural, que son Portas Abertas na zona de Verín, Oviso en Xinzo de Limia, Ancares, CDR Ancares en Ancares e Asociación Euroeume na zona de Pontedeu. Das Pontes, perdón. Entón, a partir de aí foi cando o noso traballo no rural colleu forza. E colleu tal forza que empezamos tamén a traballar no rural de Pontevedra. Xa tiñamos os ollos postos. Pontevedra ten 80.000 habitantes e a mitade está no rural. E aínda que, bueno, temos moitos debates con isto, cos compañeiros, con César e con Cris, porque eles están en Pontedeva, na provincia de Ourense. Tamén teño que decir que a nivel organizativo, o apostar por proxectos e significa que agora César e Cris queren seguir traballando no rural, pero sin estar dentro de Boa Vida. Nós non somos propietarios de nada. O que nos une sempre é a defensa dos dereitos humanos. Non, aínda que eu repita moitas veces o nombre de Traperos de Maús ou Boa Vida, isto non quere dicir que fagamos apoloxía das nosas organizacións, non? Facemos apoloxía dos dereitos humanos. Entón, o que se fixo, conto un pouco o que se fixo en Pontedeva, Ourense, os 3 últimos anos, que é apoio a maiores, desde a perspectiva comunitaria, pateo de rúa, ir ás casas, traballo de grupos, un proxecto que se chama Integral Comunitario, que agora lle chamamos Vivir co Rural, e que aí ten a parte de orientación, apoio, bueno, sempre unha conexión cos servicios sociais de atención primaria, importantísimo. Eu, de verdade, para a xente que nos este vendo, que a xente de primaria vexa o terceiro sector como un aliado, é indispensable, porque sin o traballo que fai a compañeira que está en atención primaria nos servicios sociais comunitarios na zona de Pontedeva e Padrenda non sería posible. Incluso, vos vou dicir unha cousa, se detectan, algo que non vai a gustar, se detectan prexuicios importantes na nosa profesión, non? Como que isto que dicía antes de que a xente non quere traballar, de que se acomodan a cobrar unha risga e non queren facer nada máis, pois con isto temos que ter moito cuidado cando o decimos, porque ninguén se acomoda a vivir mal. Entón, como trasladamos isto ao rural de Pontevedra, que é un pouco que vos pode interesar e que me alegro moito de que este a compañeira de ecofeminismo e permacultura na mesa redonda que se fixo
no Día Mundial do Traballo Social, porque a través da permacultura, o traballo social e o cultivo da terra, chegamos a xeneración de alimentos. O obxectivo é que na finca que nos cedeu a parroquia de Alba, que ten 5.000 metros, xa está vendo hortas colectivas e hortas individuais, onde a xente pode producir os seus alimentos de forma ecolóxica ou máis respetuosa ca terra e poda tamén aprender a cultivar de forma colectiva. Este é o resumen así, moi resumido. E agora me dices, Tamara, se queres que explique algo máis ou algo que non quedara claro. Aí está traballando un integrador social e unha traballadora social, que son eu, que estou indo de apoio, e despois xa temos técnicos agrícolas e voluntariado, bastante voluntariado de persoas maiores. De feito, temos agora está entrando o Concello de Pontevedra cunha cousa que se chama o Proponte Rural, onde vamos a promover as agricultas, as persoas cultas de agricultura que podan enseñar a xente tanto de outros países, como decía antes Natalia, hai moita xente que ven de fora, que ven de outros climas e de outra forma de traballar a terra para adaptarnos, e tamén para a xente daqui para collerlles amor á terra, porque hasta agora decir rural era decir pobreza, pero agora decir rural é decir fonte de vida, porque ca crisis económica que temos de produción de alimentos e de teito, recuperar vivendas no rural, valoralas e recuperar cultura é o noso futuro sí ou sí. Agora xa non é que 4 tolos ecoloxistas non o conten, agora é que é o que hai. Que espera Boa Vida Rural do futuro? Do futuro? Esperamos que a contaminación non nos estropee o traballo ca terra, que a auga sexa limpa e que cada día máis xente separe o lixo, non bote esa colilla ao chan que vai parar ao río e dai ao mar e dai aos nosos peixes. E despois xa que lle reclamemos, xa sería a parte individual, a parte colectiva é o traballo de visibilización, animar a xente a sair, a facerse ver e a facerse valorar, non? E a reivindicar ante os nosos gobernos, vale? Os nosos gobernos son capaces de gastarse millóns e millóns de euros campañas publicitarias e non se poden gastar millóns de euros nunhas becas de formación dignas para que a xente faga uns obradoiros de emprego cunha flexibilidade, cunha adaptación ás súas necesidades. E despois xa o tema do xénero, non? E xa digo así entre comillas porque estou un pouco aburrida, farta de que as medidas de apoio para que as mulleres e as familias que teñen nenos podan traballar van porque haxa uns servicios públicos donde a conciliación sexa posible e uns traballos donde a conciliación sexa posible, de que cando hai un neno enfermo a mí non me despidan ou teña que ir a traballar igual se teño un neno enfermo. E con eso xa suficiente. Gracias, Tamara, por a oportunidade.